Este matraquillo está estacionado aquí en sinal de protesta. É a resposta dos veciños de San Roque do Monte a isto, a instalación destes textos por parte dunha veciña delimitando esta leira. A parcela é propiedade desa muller, pero seica é empregada dende sempre como aparcadoiro e como parte do recinto das verbenas. Toda a vida, para as festas, que aquí hai as festas, chaman as festas de San Roque, que conocedra, as festas da burra, conocedra, todo. E agora non vamos a poder poñer aquí as festas, non vamos a poder facer as festas. Na leira da discordia atopamos tamén un cruceiro. Contannos que noutrora o seu pé soterrábanse os nenos que morrían antes de seren bautizados. Outro exemplo máis, din os veciños, do carácter social do terreo. Ermitas asegura que incluso a súa nai, con máis de 90 anos, lembra este espazo como unha zona común de tránsito e de encontro veciñal. Pero mi nai traballou aí que de rapaciña, e sabe como é iso, que dai para fora non era nada, non había nada, non tiñan nada, que era dun tío que morreu e doulle ao pai. Pero dixo, dai para fora eu non teño nada, que isto é baldío. Había animales soltos por aquí, por este camiño, animales soltos, que isto era público, se dixo, baldío todo, que viñan de Vilanova, para un que chama Nove Fontes, o río que hai aí de Nove Fontes, viñan todos por aí con carros e todo, para Vilanova, por aí e máis por aí. A muller dona da parcela sei que reside en Vigo, pero que acostuma vir a Vilanova algún que outro día a semana. Con todo, os veciños aseguran que é imposible falar con ela. Pídenlle que entre en razón e que demostre con documentos que esta terra lle pertence. Ela non ten nada, pero non quere salir para fora, cando está aquí non quere salir para fora da cara. A ver os papeles de quen é eso, de quen o vendeu a ela eso. Os veciños aseguran que este non é o único caso no lugar no que os espazos usados por todos antes agora pasaron a mans privadas, como segundo nos contan é o caso deste xardín. Ermitas di que ten forzas para loitar polo de todos e que irá ata o final para que o campo da festa volva a ser o que era. Eu xa digo, non sei, así que eu vou ir aí para a lama, pero vou me poñer a todos, a ver como fago. Polo de agora, os veciños afectados xa mantiveron a xuntanza co alcalde de Vilanova para que os polémicos textos desaparezan canto antes.